Seguimos coa información deportiva. Máis de 140 nadadores daránse cita na travesía Illa de Rúa, proba que forma parte da Liga Galega e organizada pola Asociación Española contra o Cancro de Ribeira, na que se agardan recadar preto de 7.000 euros. A Illa de Rúa e Ribeira volverán a unirse grazas á travesía nado que impulsa a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro. Este domingo día 30 celebrarase a sexta edición desta proba na que xa hai inscritos 140 nadadores e que pon a Ribeira no centro da natación galega. Eso pois é un número moi alto e tamén temos un servicio de seguridade moi completo, non só pola aportación que nos fai Protección Civil dentro do Concello de Ribeira, sino tamén porque vamos a ter un dispositivo de seguridade de 15 piraguas, 5 ou 6 embarcacións a motor e a ambulancia, a parte do GAIN. E logo pois temos un catamarán no que podemos desplazar aos nadadores e aos invitados que tamén temos nesta proba. A hora dos embarques para as invitacións e os nadadores será ás 11 menos cuarto da mañá e agárdase estar ás 11:30 na Illa de Rúa para dar inicio a esta travesía de 4,4 kilómetros. Ata o Club Náutico, onde teremos tamén un dispositivo de recibimento para eles. Decir que todos os nadadores levan un cronometraxe, entonces todas esas puntuacións son baremables para as ligas de carácter autonómico, e que contamos coa colaboración de moitísimas empresas, desde CaixaBank, a Frinsa, con Galsa, e moitas empresas pequenas, empresas da lonxa, como Pescados García, como Pescados Lijó. Moitas empresas que queren colaborar nesta actividade. Co cual nos calculamos poder chegar incluso a un beneficio de 7.000 euros en esta proba, que non estaría nada mal para Ribeira. Un ano máis, esta cita deportiva e solidaria conta co apoio do Náutico de Ribeira. O Club Náutico Deportivo de Ribeira, pois encantado de colaborar un ano máis en todo isto, de poñer nosas instalacións a disposición deste colectivo, apoiar esa travesía, que é unha travesía bonita, que eu normalmente casi todos os anos acompaño en un barco dun amigo, porque o meu barco de vela non é apto para eso, e vexo que hai un nivel alto de participación e de xente, vos nadadores de alto nivel, non? E, polo tanto, nós encantados de estar aquí. Quen enxalzou o labor dos investigadores que traballan para atopar unha cura ao cancro. O Concello de Ribeira tamén forma parte desa travesía nado Illa de Rúa e o seu alcalde, Luís Pérez Barral, agradeceu o traballo á Xunta Local de Ribeira da Asociación Española contra o Cancro. Unha travesía que se fai tamén en colaboración co Concello de Ribeira e tamén grazas á achega que fan grandes, medianas e pequenas empresas do noso municipio que se interesan por axudar na loita contra o cancro. Efectivamente, temos que seguir sumando esforzos para pelexar contra esta enfermidade, buscarlle unha cura, e sempre digo que o antídoto esencial é apostar pola investigación, tratamentos de oncoloxía e, sobre todo, apostar porque os investigadores e investigadoras poidan facer o seu traballo con recursos suficientes. Unha vez finalice a travesía, desenvolverase unha paellada solidaria a cargo de Peixes e Mariscos Bomar nas instalacións do Náutico ribeirense. A asociación agradeceu a colaboración de Juan Carlos Brión na organización da travesía e de Abraham Benítez, autor dos premios que se levarán os vencedores da cita.